Isto non é un eslogan, era a consigna atlantista de Radio Océano, un grupo que naceu na Coruña, cando en Vigo saían Sinistro Total ou Resentidos. Fixeron o primeiro videoclip de Galicia, Tal y con las Fatman, de Xavier Villaverde, e deixaron un LP, Nin falta que fai, un single promocional, Ose Inatopable e varias grabacións piratas. As distintas formacións, lideradas polo cantante Johnny Rottling, mantiveron, a pesares da evolución, un carácter salvaxe, pasional e moi ideoloxizado, tanto nos comezos punk como no rock and roll da última etapa. Disolto como tal grupo a primeiros de 1987, levou unha vida clandestina con outros nomes ata hai uns poucos meses. Bueno, agora xa podo contar a verdade, contalo todo. En Radio Océano fixémolo entre Santiago Rasnero e eu cando un señor nos ofreceu caramelos a saída do colexio nocturno. Como todo mundo sabe, fomos socios fundadores do asunto este do atlantismo. O que non sabe xa todo mundo é que logramos venderlle as accións ao Grupo Kio. Como todos os que se deron na hostia neste rollo, a mí pareceme que foi porque vamos diante, máis ben en contra do mercado e da moda e toda esta mariconada. Sin embargo, divertímonos bastante, cansámonos, bebemos e sobre todo bebemos. Sin embargo, tamén hai que decir que actuamos en moitos sitios, non? Na Coruña, en Santiago, en Vigo, en Arousa, en Monforte, en Cáceres, na Coruña, en Madrid, en Barcelona, en San Boi, na Coruña, en Miño, en Lugo, na Coruña, etcétera, etcétera. Conseguimos así con todo isto que moitos nos odiaran e algúns apreciaran, sobre todo os dedicados á hostelería, e bueno, ainda hoxe chaman para actuacións polo que calquera día engancho o acordeón e vou para lá. Sigo os pasos do sangue no meu corpo e coa